Bueno, pues nada. Bo día a todas e a todos e nada. Vamos dar logo comenzo a rolda de prensa onde vou a dar conta dos acordos acadados hoxe en xunta de goberno, como cada semana, e logo porme ao vosso dispor para calquera aclaración que querades facer dos mesmos ou de outros asuntos da actualidade, que son moitos. Empezando un pouco a orde do día, os primeiros puntos, como son habituais, teñen que ver con asuntos da área de espazos cidadáns, dereito de venda e mobilidade, sobre todo na concesión de licencias. Hai unha licencia para a rehabilitación de 3 vivendas unifamiliares na rúa Campo de Conxo, para a instalación dun ascensor nun edificio de vivendas na rúa Bispo Diego Peláez, licencia tamén para a cuestión dunha vivenda unifamiliar en Casas Novas e para ampliación e rehabilitación de amén dunha vivenda unifamiliar na rúa de San Lourenzo. Tamén se acordou unha licencia para a reforma de estrutura de inmobles situados na Praza Pascual Veiga e para unha reforma e ampliación do centro de ensino de primaria das Fontiñas situado na rúa Roma. Isto é unha actuación comprometida e pactada co Concello da Consellería, unha actuación de 148.000 euros que fundamentalmente irán adicados á zona toda da reforma e da ampliación da zona do comedor do centro. Pero quen é o promotor en este caso é a Consellería de Educación. Hai tamén denegacións, hai unha denegación de licencia para a ampliación dun uso de vivenda que non está informada negativamente, e hai tamén no punto 9 un rexeitamento da solicitude de devolución de cotas de urbanización en execución dunha sentencia dictada no 2016 no PERI de Cornas. Esta foi unha sentencia que no seu momento obrigara a retrotraer a valoración que se fixera e a justificación das cotas de urbanización, e diante da solicitude de devolución das cotas da parte que demandaba, volveuse a facer a valoración atendendo ao cumprimento da sentencia e rexeitase a devolución das cotas do PERI de Cornes. Hai tamén unha aprobación inicial dunha modificación dun estudo de detalle nunha parcela do SUM 40 da Sionlla, e logo hai múltiples exencións do punto 11 até o 119 fiscais, tanto por IBI, fundamentalmente, como no imposto sobre o incremento de valores terrestres de natureza urbana. Como podes ver, hai tamén a modificación que se fixo no seu momento sobre o tema de familias numerosas. Son múltiples os puntos. Temos tamén, fundamentalmente, logo a partir desas bonificacións, a partir do punto 120, varias concesións e rexeitamentos de bonificacións. Hai unha concesión de bonificación dunha tasa pola utilización privativa e aproveitamento especial do dominio público que está vencellado á política fiscal da Filcommission para o mundo audiovisual. E hai dous rexeitamentos nun imposto sobre vehículos de tracción mecánica e sobre unha solicitud de bonificación do IBI que non cumprían cos requisitos. Hai logo varios puntos de prórroga dos contratos de alugueiro, tanto dos locais que están ocupados polo Concello, da área económica e de contratación e de tesorería, en este caso do contrato de alugueiro Salvador Allende, tanto no local número 4 como no número 5, que se prorrogan por un ano, e do contrato de alugueiro do local para uso centro sociocultural na zona da Améndoa Histórica, que tamén se prorroga por un ano. Hai aprobación das normas de seguridade, que son miméticas a doutros anos, para regular a celebración das cacharelas da noite de San Xoán, e a apertura de prazo para a solicitude das mesmas do 1 de xuño ao 15 de xuño. Supoño que se dará información máis detallada da área de Xanduro respecto ás normas de seguridade, que son as mesmas que as do outro ano, e tamén deste prazo e da maneira de vehiculizalo.
Hai un nomeamento dun delegado de protección de datos do Concello de Santiago de Compostela que ten que ver, supoño, cos múltiples mails que cada un de vos recibiu no día de onte sobre o novo hábitat en estes momentos do campo da protección de datos e nomease o xefe de informática como responsable, porque así o exixe o novo marco legal. A proposta de Manolo Dios, da área de Educación e Ciudadanía, apróbanse as listaxes definitivas de admitidos, excluídos e listaxes da garda nas escolas infantís, así como a aprobación do expediente de Servicio de Xestión e Desenvolvemento das Escolas Infantís de Verán 2018, que é o Programa Municipal de Conciliación, que, como outros que vos vou a informar agora, pois serán presentados polos diferentes responsables das áreas con todo tipo de detalles. Apróbase tamén os prazos e o procedimento da admisión nos servicios de comedor e madrugadores nas escolas infantís. E o punto 131 é unha acción de contas da concelleira Concha Fernández, responsable de políticas sociais, dunha de renuncia para a autorización dun uso en precario dunha vivenda titularidade municipal situada na Rúa Roma. É unha das vivendas que viña utilizando FEAFES no programa House in First, que nestes momentos está dando servicio a 4 persoas. En este caso, esta vivenda nunca se chegou a utilizar e entonces FEAFES renuncia a ela e o Concello incorporará a un grupo de vivendas para facer unha serie de reformas e logo para poder destinadas a outro uso que todavía non está definido. Hai tamén unha proposta de Marta Lois relativa a aprobar as bases reguladoras da convocatoria de subvencións para actividades de promoción e dinamización comercial do 2018 que serán presentadas en rolda de prensa. Ao mesmo tempo tamén se presentará unha proposta que se aprobou da Concelleira Delegada de Mocidade relativa á aprobación do campamento de verán, neste caso de vela e actividades náuticas, e tamén será presentada unha proposta de Concha Fernández de centros cívicos relativa á aprobación dun programa de excursións na rede de centros durante 2018. Serán presentados ou se enviará nota específica. Hai tamén unha proposta da concelleira Noa Morales, responsable de Benestar Animal, relativa á aprobación da proposta do texto de convenio entre o Concello de Santiago e a Fundación Refugio de Animais para o ano 2018. Estamos a falar dun convenio no que aumentamos o compromiso do Concello co Refugio de Animais dentro desta liña política de potenciación das condicións do refuxio e que sube de 155.000 euros do ano pasado a 200.000 euros este ano, neste novo convenio, e iso sin contar outro expediente que tamén será traído en próximas datas a Xunta de Goberno para realizar unha serie de obras de acondicionamento do refuxio debido ao estado de deterioro do refuxio, que ten unha idade, unha carga importante de animais. E logo dentro das urxencias hai a aprobación da apertura de prazos de reserva de prazas, solicitudes de admisión e matrícula na Escola Municipal de Música para o curso escolar 2018-2019, que ven sendo a mesma proposta que se aproba a todos os cursos para que a xente poda facer reserva de plaza ou solicitudes de admisión para o ano que ven. Hai unha proposta da Concelleira Delegada de Economía e Facenda relativa á adxudicación do servicio posta en marcha, que serán os orzamentos participativos do ano 2019, que foron adxudicados a única empresa que se presentou aún con un proceso aberto e con publicidade, que foi Ciudadanía, por 66.000 euros. E hai tamén unha proposta de Rafa Peña, do responsable de Medio Rural, relativa á aprobación dun expediente de obras para a execución dun aparcamento provisional disuasorio na parcela EQ1 do Parque da Sionlla. Como sabedes, esta é unha parcela para a cal foi destinado unha serie de fondos importantes de iniciativa privada para condicionar a mesma e destinar parte do seu uso a zona de aparcamento aberto e outra zona de reserva para o Concello. Como sabedes, hubo unha adxudicación e a empresa concesionaria renunciou á execución do contrato por entender que os marxes de beneficio non eran os que les calcularan. Entón, o que se inicia de novo a tramitación, con un trámite de urxencia para acortar prazos e mediante un procedimento aberto
E sobre a resolución do anterior contrato envíase tamén unha solicitude de consulta ao Consello Consultivo. E isto é toda a información respecto a esta Xunta de Goberno. Calquera dúbida destas preguntas ou de outras preguntas, estou aquí ao vosso dispor. Cantos nenos quedaron fora das escolas infantis? Esos datos que sospeitaba que nos ibas a preguntar, María Teijeiro, si logo volo dá Inés. Digo que o sospeitaba porque o preguntei na Xunta de Goberno. Manolo non estaba porque hoxe tiña actividades na Diputación, entón non se me pudo aclarar, pero revisaremos no expediente para dárvolos. Se vai pedir consulta ao Consello Consultivo sobre en que sentido, para ver se sería o expediente Se poderá explicar máis o departamento de Rafa Peña de contratación, pero supoño que será para que arbitre un pouco o que foi a renuncia da empresa a executar a concesión do contrato e un pouco depurar as responsabilidades existentes, non? A empresa, bueno, alegou que o proxecto non lle deixaba marxen, pero fora xudicataria, entón hubo que volver a reiniciar todo o proceso e por eso se manda tamén unha consulta ao Consello Consultivo e se inicia en paralelo para non perder prazos, porque sabemos que a zona demanda, porque a maiores os fondos non son públicos, eran fondos de iniciativa privada para poder dotar un espazo de aparcadoiro. Pois se inicia outra vez o proceso de licitación en aberto, pero a través da vía de urxencia, que creo que reduce os prazos a metade dunha licitación normal. A empresa dos orzamentos participativos, Cidadanía é o ano pasado? A de OK Diario, sí, a de OK Diario. Sí, é a única que se presentou, é dicir, é a única que se presentou. Fora sancionada con 6.000 euros por aquel cálculo de votación que se fixera. Houbera un expediente, sí, un expediente sancionador. Imos. Sobre a xunta, que preguntarche outra cousa. Veña. Se o alcalde de Santiago vai seguir a Estela, o alcalde de Teo, e vai deixar tamén o espazo de María despois da consulta sobre a división de Pablo de Montero. Non, o alcalde de Santiago é un ente autónomo respecto ao alcalde de Teo, a pesar de que temos unha relación de irmandade e non actuamos de maneira mimética, non? O alcalde de Teo é alcalde dunha candidatura que non era en Marea no seu momento, co cal non abandona o espazo polo que foi elexido o alcalde, e a súa razón tería para tomar esa decisión. No meu caso non hai ningún tipo de decisión ao respecto, e incluso non puiden ao longo destas semanas manter ningún tipo de conversa co alcalde de Teo, do cal son amigo íntimo. Por lo tanto, non hai mimetismos, nin forma parte dunha estrategia, máis que entendo que dunha decisión persoal del. Bueno, máis que sobre a decisión do alcalde de Teo, preguntáballe pola súa propia, di que non hai ningún tipo de decisión ao respecto, ou está pensando? Non, xa sabedes cal é a miña situación, é a de non abrir novos debates, non? Eu estou totalmente centrado no que é a candidatura de Compostela aberta, o teño dito e o teño reiterado que estou exiliado das dinámicas nacionais, das dinámicas galegas e das dinámicas do Estado do Espazo de Unidade Popular, porque entendo que todas as miñas enerxías teñen que estar centrados nos retos que temos neste ano que queda, e iso adico todo o meu tempo, iso é a miña familia, no que reparto as 24 horas do día. Pero seguro que ten opinión sobre o sucedido. Opinión teño, hoxe teño unha de opinións que espero que me preguntedes por todas elas, porque se non me preguntades vou nas a dar, que estou moi xeneroso, pero pero quero decir, é dicir, teño expresado cales son os motivos do meu exilio ou da miña concentración de enerxías no local. É dicir, estamos gobernando como lista máis votada a capital do país, creemos que non é menor para unha candidatura de Unidade Popular. Todas as sensacións e inquéritos din que somos un espazo consolidado e que temos a posibilidade de seguir gobernando a capital do país, e eu creo que a miña responsabilidade no que resta da legislatura é esforzarme ao máximo eu e o meu equipo para estar á altura dese reto en momentos políticos complicados, non? E entonces estou de maneira consciente e illado das dinámicas galegas e das dinámicas estatais, e é consciente porque entendo que estou onde teño que estar en estes momentos.
En todo caso, que lle parece a decisión que tomou o seu homólogo de Teo e a mí? Bueno, é unha decisión respetable, como se tivera tomado outra. É dicir, eu, a xente que lle teño respeto, evidentemente vou a respetarlle as súas decisións, evidentemente. Sobre o resultado da consulta, os inscritos en Marea sobre a dimisión de Paula Quinteiro, que lle parece? Bueno, pois o que che acabo de contestar antes, non? Eu teño feito unha valoración nese sentido, no seu momento, e teño feito logo outras valoracións a posteriori que non vou a seguir radiando un minuto de tempo resultado e que fundamentalmente a miña discrepancia que nos momentos como os que estamos a vivir políticamente, nos momentos nos que onte o partido do goberno no Estado e o partido que tamén sustenta o partido do goberno no noso país foi acusado directamente de corrupción, con penas de cárcere de centos de anos en total entre as persoas, pois entendo que o espazo alternativo da Unidade Popular deberá estar concentrado no momento de gravidade, no momento que estamos a vivir políticamente e nas cousas que verdadeiramente entendo que son importantes. E por eso teño marcado distancia respecto a esta dinámica de consultas variadas no país e no Estado, que entendo que son debates de consumo interno e que non están conectados cos problemas da xente e cos problemas da xente que representamos. E iso teño dito e ese é o motivo polo que non entro a facer valoracións, a pesar de que teña a miña opinión persoal, non? Estou facendo unha valoración en contexto. É así, é así. É dicir, eu creo que esa dinámica de consultas, no fondo, está condicionada por quen nos pretende de alguma maneira marcar un campo teórico e un campo ético e curiosamente é o polo político e o polo de intereses económicos que acaba de ser condenado a centos de anos por corrupción e que acaba incluso de condenar por primeira vez na historia da democracia a un partido político. Entón, eu non vou facer seguidismo de determinadas dinámicas que eu lle chamo Matrix e é unha posición intelectual e política consciente. Volvendo un momento á argumentación do alcalde de Teo para a súa marcha, di que compre construir algo novo. Non sei se vostede considera no momento no que estamos en que é momento de construir algo novo. El fala ademais de inquisidores con togas, xente que cambiou a sotana pola toga, bueno. Pero por que non vades a Teo e lle preguntades a Rafa? O digo porque eu hoxe abrí o informativo da TVG ao lado de Rafa, non? E eu, que xa teño unhas cantas voltas dadas ao conta quilómetros, a pesar de ter só 43 anos, iba a decir 143 anos, pois, é dicir, non son inocente a hora de contestar estas preguntas, quero decir, non forma parte dunha cuestión falada nin colectiva, é unha decisión personal, que eu respeto como non pode ser de outra maneira da persoa que estimo, pero eu vos estou dicindo que é o meu compromiso. O meu compromiso con Compostela Aberta non é crear nada novo e o espazo de unidade popular, sexa cal sexa a súa denominación. Entón, calquer cousa, preguntadelle a él, porque senón estamos aquí facendo espiritismo. Se eu non falei con él estas últimas semanas, como vou poder explicar as súas razóns? É dicir, ou me queredes preguntar da súa opinión a través de min, a ver se teño algunha especie de intermediación intracorpórea con él, ou que... No, eu preguntaba sobre a súa opinión sobre os seus argumentos. Pero que xa acabo de dar a súa opinión a respecto, e a miña é que estar centrado onde estou. Que a cidade de Compostela, capital do país, gobernada por unha candidatura de Unidade Popular na cal traballamos moitísimo e que temos intención de preservar ese espacio político e ese espacio de transformación. E creo que non é un reto menor. En canto a de que non entran nos debates sobre consultas... Estou entrando en debates, estou facendo unha valoración do que eu entendo que son dinámicas que están ao marxen do día a día. Estou facendo unha valoración. Non entro sobre... Se eu digo que entendo que son procesos de consumo interno, evidentemente estou facendo unha valoración e que están desconectados dos problemas da xente, estou facendo unha valoración. Pero non quero entrar a iso porque estaría, non sei, retroalimentando que eu penso que non é correcto. Claro, vale, pero non é que non entre, pero si non entra no caso do resultado, que era o que quería ir agora. En todo caso, que opinión lle merece que Paula Quinteiro insista, diga que non vai dimitir, pese a que
mayoritariamente o resultado desa consulta e que sí. Non teño opinión ao respecto polo dito anteriormente e polas razóns antes expostas, nin nun sentido nin noutro. Polo menos non teño unha opinión pública, non a expresei máis alá do que acabo de decir e non a vou a expresar por ese principio de responsabilidade de estar ao marxen destas dinámicas. Que son nosas, non digo que non preguntes por eles. Digo que estou exiliado. Falando agora de política local tamén, estes días cúmplense 3 anos da súa victoria nas eleccións. Quería saber que balance fai destes 3 anos de legislatura. Ademais, vendo no marco de que esta semana o PP acusou uno de desgobernar Compostela, o BNG dixo que non comparte unha visión idílica deste goberno. Quería saber cal é a súa valoración destes 3 anos. Foron 3 anos intensos, foron 3 anos que nos cambiaron a todos e a todas, foron 3 anos nos que tivemos que pornos a frente dunha institución que viña moi golpeada despois dos últimos anos na cidade, por a situación política que se vivira, e na que eu creo que conseguimos construir un relato que está aí para ser contrastado e que apostou claramente por aumentar os apoios ás políticas sociais, marcar dinámicas culturais diferentes, xerar mecanismos de participación que non se xeraran e facer apostas que non se fan na maioría dos concellos no terreo de intento de recuperación de servicios nuns hábitats moi complicados, xurídicos, e, polo tanto, todo iso practicouse ca máxima cercanía e ca honestidade, pero a miña opinión é unha opinión secundaria. Igual que a da oposición, porque a opinión verdadeira dos veciños cando chegue o momento, non? É dicir, non estamos aquí a vender un produto alimenticio, estamos a falar dunha cidade que é capital do país e eu só podo decir que nós tomámoslo moi en serio, con moita honestidade, traballamos moito e as cousas poden sair mellor ou peor, pero creo que iso percíbese e o tempo dirá se acertamos ou non co relato. A maiores creo que mantivemos unha estabilidade institucional importante, aprobáronse cun goberno en minaría orzamentos todos os anos, captáronse preto de 20 millóns en fondos europeos e a cidade a día de hoxe é unha cidade moito mellor da que era hai 3 anos, polo menos no seu perfil institucional. E eu creo que colectivamente a cidade, e iso non ten que ver ca acción de goberno, está de alguma maneira abandonando aquel estado de vergoña que tiña cando chegamos polo que acontecera e está recuperando pulso e autoestima. Dito isto, respeto moitísimo as valoracións que fixeron os restos portavoces porque seguramente son as súas valoracións. Eu nunca falei de relato idílico. Si alguén pensa que vou facer un relato idílico despois de estes 3 anos intensos, que non me coñece e non comparto evidentemente outro tipo de valoracións, pero a respeto totalmente. Queda por rematar a legislatura, queda un ano moi importante, hai moitas cousas lanzadas e logo queda por decidir se a cidade valora que este relato é este camiño correcto ou valora que non, e o que a cidade valore, pois ben feito estará. A mí me gustaría saber a tua opinión sobre a planta de lodos de Toisal, que se leva a cabo aí en Santiago tamén. Bueno, pois eu enmarco un pouco dentro dunha política global no país, da cal temos aquí un bo exemplo como é o verquedoiro e a actuación que se está facendo en Miramontes, non é por cambiar, que agora vou falar de Toisal, non? Nos cando chegamos nos encontramos cun feito consumado despois dunha tramitación longa no tempo por unha planta como a que foi Miramontes, na que en principio había un proxecto evidentemente de verquedoiro para encher o que fora unha canteira e por outra parte de recuperación dese verquedoiro, e ao final resultou que con toda a autorización autonómica e toda a tramitación, incluso os seus informes pedidos ao Concello no 2013, está a incumprir sistemáticamente a licencia que tivo. De feito, a parte dos tecnosoles en Miramontes está clausurada, hai unha expediente aberto pola Xunta cunha posibilidade de multa e hai o inicio da revocación das licencias municipais por parte do Concello de Santiago. Isto por que o digo? Porque unha vez que está feita toda unha tramitación dunha actuación deste tipo, o que é a revocación ou a marcha atrás dos pasos administrativos é moi complicada e os feitos consumados consolídanse. E, polo tanto, como ainda que creo que non son miméticos, sí que creo que teñen a mesma orixe, esta proposta que se está a debatir na comarca, en concreto no Concello de Teo,
pois é unha proposta que ten similitudes e eu pois animo a institución municipal, que me consta que está concienciada, e os veciños e veciñas que están organizados a intentar de alguma maneira frear a instalación desa actuación antes de que se cheguen a feitos consumados como os que nos herdamos, porque logo vai ser moi difícil revocar este tipo de actuacións. Aquí hai unha política no país que pasa por vender como recuperacións de zonas que foron explotacións determinadas, bueno, pois o que acaban sendo reutilizaciones para guardar debaixo da alfombra o que ninguén quere na súa casa. Eu creo que Miramontes é un bo exemplo. E entón, bueno, é dicir, nos en Miramontes levamos ano e pico traballando ca plataforma e, claro, desmontar unha autorización de ámbito autonómico para o cal moitas competencias non son municipais é moi complicado e o millor é que en estes momentos esa actuación en Teo se frena agora, porque é un momento para actuar e iso vai a forrar moitos anos de loita para os veciños e para as veciñas. Pero o Concello ten marxe, un Concello en xeral, ten vamos a ver. De manobra, porque conforme a lei do solo, ese tipo de actuacións... Por iso digo que as políticas son do país e por iso digo que a autorización do que é o marco global, ao igual que Miramontes, é autonómica. Pero, por exemplo, no caso do Concello de Santiago foi no seu momento interpelado para dar a súa opinión, pois creo que foi 2012-2013. E aí o mellor era o momento para que unha institución fixera constar con informes e con estudios as razóns para non estar de acordo con a autorización. Eu creo que non é menor a voz dunha administración na tramitación dunha autorización ainda que sea autonómica, non? E tampouco unha movilización veciñal. A movilización veciñal actualmente en Miramontes está a demostrar, bueno, que a autorización non se está a cumprir e que está a haber un uso indebido da recuperación desa canteira, non? E é unha sospeita máis que suficiente para pensar que poda pasar tamén en Teo. E que vai pasar noutras partes do país, en Sobrado, en outras partes. O que pasa é que outra cousa depende tamén da organización dos veciños e das veciñas, non? E, bueno, pois, bueno, esa é a cuestión. Que están indo estas plantas, que en teoría iban a ser zonas de rehabilitación de antiguas canteiras, pois están indo rechazos que non poden ser tratados en ningún outro lugar a nivel autonómico. Eso que significa? Que estamos metendo en suposta recuperación con tecnosoles de canteiras, estamos a meter o que ninguén quere na súa casa debaixo da alfombra. E entón eu creo que iso ten que saber o país, porque isto ahora está pasando en Compostela, está pasando na comarca en Teo, pero hai outros tipos de actuaciones que falen desa reactivación do que eran antiguas canteiras ou antiguas minas, como a situación de Touro, e que forma parte dunha política de ámbito autonómico. Eu non comparto. Se nos queremos convertir no verquedoiro do Estado e queremos reactivar determinadas acciones mineiras, como no caso de Touro, que eu creo que forman parte do pasado, bueno, pois esa é unha aposta de alguén no país que prefire pois xerar determinada dinámica económica que non asumir o risco medioambiental que eso supón. Eu prefiro preservar a cuestión medioambiental que asumir ese risco. Sí, alcalde, sobre as obras na Avenida de García, quería preguntarlle, anunciarse que se van a facer, se van a levantar por fases. A nos na radio chegaramos queixas de que se fixo un levantamento como máis amplo do que estaba inicialmente previsto e que se amorearon contedores do lixo diante de lo que é hostelería. Non sei se variou o cronograma de traballo, se se van a tomar medidas neste sentido co tema dos contedores. Non che podo contestar porque, sorprendentemente, a alcaldía non chegaron queixas e é dos primeiros sitios onde chegan. É dicir, eu supoño que toda obra ten as súas molestias, a súa problemática. Non se me informou de que houbera un cambio no que ti comentas, que era a calendarización da execución da obra, e tampouco me chegou ninguna queixa que me permitira preguntar se verdadeiramente estaba a acontecer algo, non? Porque normalmente a alcaldía, cando chegan as queixas, é cando, se non hai queixas, é que todo vai razonablemente ben na execución, non? E
dentro do problemático que é unha execución dunha obra na cidade que sempre no momento de execución non gusta a ninguén. De todas maneiras, interesareime por esas queixas que vos recibichedes e falarei co concelleiro Rafa Peña porque non me comentou nada ao respecto. De feito, sorprendíame esta semana a tranquilidade da execución da obra, porque sempre son moi divertidas na cidade. Dito en sentido irónico, ou con retranca, porque a ver si el alcalde dice que se divierte mucho con la ejecución das obras. Quería volver a sí. la valoración deste examen. Bueno, sí. Serán os ciudadanos os que contrasten ao final, pero no contraste na oposición coinciden todos entre por 3 anos perdidos. Bueno, sabedes que eu non creo na Nosa Señora das Enquisas, non? Pero os síntomas que marcan sinalan que eso non coincide ca valoración da oposición e sinalan en indicar que en este caso, por exemplo, o portavoz da principal forza da oposición é o portavoz peor valorado de todos os portavoces da corporación. Se dedicaran unha parte do tempo a facer autocrítica da que dedican para facernos crítica a nós, ao mellor, iballe mellor as cousas. Eu, en ese sentido, incluso as valoracións indican que hai unha aceptación da acción de goberno e unha crítica sobre a acción da oposición, que eso non sempre soe acontecer, é bastante raro, eu creo que é bastante indicativo de varias cousas. Pero non sei, non sei. Eu creo que cada quen fala dilo como lle vai na festa, en este caso eles falan pois, como pretenden que lles vaya na festa. Pero ao final é un debate como a futuro bastante estéril, porque sustanciarase de outra maneira. E sairemos de dúbidas, para ben ou para mal, pero supoño que para ben para a cidade sempre, sexa cal sexa a saída das dúbidas. Ayer en el Pleno se aprobó una moción para iniciar la tramitación de municipalizar la Escuela Municipal de Música. Rubén Cela contaba que ve un cambio de actitud en el gobierno local. Non sei se va... Bueno, creo que onte quedou reflectido que dentro do goberno non imos a abrir falsas expectativas, non? Que non renunciamos a nada, pero que, como dixen onte na miña intervención, o que non vou a xerar falsas expectativas por un momento de oportunidade política. Tamén lembrei que a Escola Municipal de Música, que empezou prestando os seus servicios con músicos da banda, foi externalizada polo PSOE-BNG. E tamén lembrei que no marco actual o feito de ser unha competencia impropia e o feito de que a escola sexa unha escola deficitaria no sentido de que ten que poñerse fondos públicos para o seu mantemento porque as tasas non cubren o gasto da escola, cousa que me parece perfecto. Non quero que aumenten as tasas, eu entendo que hai que facer políticas públicas que asuman déficits si xeran beneficio, dinámicas beneficiosas, pero no marco actual para municipalizar eso é unha condición non menor. Os que onte pedían comunicación a xestión directa encargáronse de recordarnos durante o proceso de municipalización da Hora da Grúa que todas as auditorías tiñan que dar, que o servicio non era deficitario e que era beneficioso e que non xeraba unha carga maiores, e onte olvidábanse diso. Entón, bueno, nós non descartamos ningunha acción, hai un compromiso de falalo co profesorado e coa comunidade educativa e de replantexar tanto os pregos como calquera outra opción, pero onte foi máis unha cuestión simbólica que real, porque incluso non foi nin debatido como proposición, foi unha moción co cal orientativo, e eu creo que cada quen expresou ali as súas opinións. Nos comprometemos a intentar garantizar a estabilidade da plantilla e o modelo educativo e a que sexa a mellor fórmula, pero eu quero falar claramente, non? Claramente, porque, bueno, aquí ao final todos somos directores ou executivos das municipalizaciones, pero no pasado nunca se municipalizou nada e en outros concellos tampouco se municipaliza nada, pero logo todo o mundo lle di aos que municipalizamos como temos que municipalizar. Está moi ben. Y una cosa más, ayer la Xunta dio un nuevo paso para la construcción de la intermodal con la aprobación del convenio para la pasarela y otra vez con una advertencia o señalando al concello que a Fijo le preocupa otra vez el tema de los accesos. Eu xa dixen a semana pasada que a aprobación do inicio de licitación do proxecto que o Concello iba a cumprir como non pode ser de outro xeito cos prazos, e que a polémica dos accesos, unha polémica eu creo
de sesgo partidario que non se establece nunha relación normal entre institucións, non? E vexo que se sigue incidindo aí, eu creo que de maneira errada, non? Eu creo que dende o máximo respeto e dende a máxima colaboración institucional o presidente da Xunta hoxe ten asuntos máis importantes polos que preocuparse que polos accesos da intermodal que están en marcha, ca licitación para a redacción do proxecto e deberá preocuparse do feito de que el é presidente do noso país representando un partido que onte foi condenado por corrupción. Isto aproveito para dicilo outra vez, porque creo que onte aconteceu algo que non é menor e que vai a condicionar un pouco a vida institucional nos vindeiros meses, non? E aproveito para dicilo porque onte é a primeira vez que un partido que ten o poder no Estado e na Xunta foi condenado por corrupción e moita xente con penas exemplarizantes de moitísimos anos. E entón, eu creo que seguro que hai outros asuntos que lle preocupan moito máis, como que facer diante esta situación e o que eso reflicte. Que se gañaron procesos electorais con fondos opacos, que se xogou con ventaxa, que unha das persoas a maiores que foi condenada foi un alto responsable da organización do Partido Popular de Galicia. Sí, antes de que chegara o actual presidente, sí, pero foi, non? E que quedou demostrado que aquí se gañaron elecciones dopados. Entón, dende un punto de vista de higiene democrática, eu creo que dende a sentencia de onte a situación institucional vai a mudar, porque é insostible. Ningún Estado de Europa sostería a situación actualmente con un mínimo de vergoña. E entón, supoño que o dos accesos para o presidente será unha cuestión absolutamente menor en estes momentos. Sobre esta cuestión da sentenza da Gürtel, imagino, por lo tanto, que vostede apoia esa moción de censura que plantexou o seu PSOE. É que... É dicir, eu creo que a situación é insostible. É que eu creo que a situación da sentencia cambia todo o debate político. Sempre falamos de responsabilidades políticas e judiciais que son diferentes. E hubo durante moitos anos un debate sobre as responsabilidades políticas que non se asumiu, ou sobre o cal se pasou páxina, pero onde chegou as responsabilidades judiciais. As responsabilidades judiciais son contundentes. Entón, isto vai afectar a vía institucional do Goberno Central e de todas as institucións, porque onte hubo unha condena formal ao principal partido no Estado e neste caso no noso país. E entón, polo tanto, eu creo que a situación é insostible. Creo que a situación nestes momentos é insostible. Entonces, dende un punto de vista de higiene democrática, creo que aquí hai que asumir responsabilidades. Se non se asumen polo propio partido gobernante, pois terá que ser por accións democráticas de outros partidos que constitúan maiorías alternativas, ou daqueles que se non queren constituir maiorías alternativas se retraten e digan que isto é sostible. Eu creo que non. Entón, eu creo que por esta sentencia de hoxe a situación vai a ser terrible, non? Porque a ver que culebrón nos depara as próximas semanas. Sí, eu creo que a situación é insostible. Preguntando directamente, eu creo que non queda outra. Eu creo que o Parlamento tense que retratar sobre esta situación. E confía en que vaya adiante, porque a correlación de forzas sigue sendo a mesma que cando se presentou a anterior. Eu quero pensar que sí. Eu quero pensar que sí que vai adiante. De feito, non son bo pito niso, pero quero pensar que hai que configurar unha maioría alternativa á situación actual, ainda que só sexa por unha cuestión de higiene democrática. De higiene democrática, o digo así. Entonces, creo que estamos entrando, que o de onte foi un antes e un despois e que se entra nun novo ciclo, incluso no que coñecimos como perfil institucional e un partido de implantación e da representación do Partido Popular ten unha papeleta moi complicada, non? Pero creo que onte quedou claramente marcado dentro do punto de vista do sistema democrático, porque se demostraron cousas gravísimas e eu levo dicindo dende hai anos.
Non se pode falar de casos aillados ou de ponlas cando o problema está no tronco, e onte a sentencia de tronco, de troncal. Entón, bueno, veremos o que pasa, pero creo que o de onte vai a marcar un antes e despois e nos vai a condicionar a todas as institucións, porque se abre un novo período, me estou convencido. Bueno, menuda rol de prensa máis divertida. Chao.